Que tal? Xa estamos aquí de novo cunha nova entrevista. Hoxe contamos connosco con Leonor Muñiz, presidenta da Asociación de Mulleres Rurais As Saíñas de Castrelo. Moi bons días, Leonor, gracias por estar connosco. Bos días, encantada, gracias por invitarnos. Nada. A asociación creo que está cumplindo ahora 10 anos, verdad? Xusto este ano, 2024, cumplimos 10 anos desde que nos volvimos a constituir. Si é verdad que a Asociación de Mulleres Rurais de Castrelo das Saíñas fundouse alá polo ano 89-90, tuvo unha continuidade de bastantes anos, pero logo parou, e cando nos a recollimos foi no 2014, entonces sí, estamos no noso 10º aniversario con esta directiva. E por que parou? Pois se te digo a verdade, eu non estaba aquí, nese momento estaba en Canarias, descoñezco, pero levo moi ben coa anterior presidenta, tuvo un período de 12 anos, logo hubo outra que botou outro período de, creo que de 4 anos, e logo, pois non o sei, por motivos do que fora, pois pararon, e cando eu volvín de Canarias, pois estaba parada, e sí que me acordo miña nai, por que non retomas? E digo, eu acababa de chegar, había perdido bastante o contacto coa xente de Castrelo, e digo, bueno, esperamos un pouco. Pero logo, uns anos despois, a vicepresidenta, a miña cuñada Elena, dixo, pois, a mellor vai ser hora de que retomemos aquelo, vamos a tantear, temos unha reunión, a ver canta xente se presenta, se hai moita xente vai, e se non, pois, xa foi un éxito porque veu un montón de xente, e dixemos, bueno, pois se ve que queren que se retome. Pois aquí fai falta voluntarias, xente empezou a levantar a mar, e, bueno, pois isto creo que hai ganas de... O sea, que a xente quería, tiña ganas de recuperar, As 4 restantes membros da directiva, collémolas ese mismo día, así a mano alzada, quen nos axuda? Eu, anotadas. E hasta hoxe, somos as mesmas 6 da directiva. Entón decidiron recuperala un poquinho porque lle daba mellor, pois, lástima de que se perdera eso, que se perdera esa Tiñan ese recordo de que había un montón de actividades, elas socializaban, elas iban en tal, e claro, agora quedouse outra vez en nada. Claro, dixeron, hai que retomar isto como sea. Sí que se cambiou o sistema, porque daquela funcionaba todo moito con cartas nos buzóns, tableiros, con máis esquelas nos muros, cosas así. E nós, cando empezamos, eso hai que dar no pasado, isto hai que actualizarse de outra maneira. Cantas tendes WhatsApp? A que máis ou que menos, non, pois hai que ir actualizándose pouco a pouco. Recordo que as primeiras socias 70, 80, 90, 100, pois a mellor había 30 ou así que non tiñan WhatsApp. Hoxe somos casi 300, e creo que teño 7 ou 8 que non teñen WhatsApp. O resto é redes sociales, Instagram, Facebook, hoxe o sistema é ese. E o de mulleres rurais, houve algunha crítica por manter o tema de chamarlle mulleres rurais, esta historia? Algunha mínima, insignificante, pero sí algunha por aquelo, bueno, son xa super celosos todas, a mulleres tal. Sí é verdad que nós collimos uns estatutos modelo que naquele momento no Concello nos facilitaron, e neses estatutos dice que ten que ser muller e maior de idade. Entón, sí, eso limita a hora de facer os carnés, pero nós nunca fomos excluyentes cos homes, nin co resto da familia. De feito, hai uns anos fixemos unha modificación nos estatutos precisamente para ampliar ese obxecto social e que foran as familias e que calquera pudera acceder. Nós temos nos cursos, temos homes, incluso menores algunha vez, porque fillos de socias, algunha actividade para eles e tal, pero non para nada excluyentes. E sí que esa palabra de mulleres, solo mulleres, sí que algunha vez algunha pequena crítica, pero insignificante. E teñen socias de todas as idades, non? Desde 18 anos ata, bueno, 80, 90, máis, Pois sí, este ano creo que nace nada socia, creo que faláramos, buscara, e creo que teño a maior, creo que ten 84 anos, 85 é a maior que teño, e a menor ten 18. E hai diferencias entre o que buscan unhas e outras, as máis novas e as máis maiores na asociación? Buscan cousas diferentes? Sí que buscan cousas diferentes, e cando fas un taller e presentas un taller, isto mola máis ás xóvenes e veñan elas máis, e este mola máis ás maiores e veñan elas outras. Pero a mí faime gracia cando anuncias un taller en concreto, un curso en concreto, e de repente aparece alguén que dices, este non me cuadraba aquí, e sí que veu. Acórdome que o ano pasado fixemos un taller de iniciación á cata de viños, e a que máis ou que menos as maiores, non, eu iso non, porque eu non bebo viño, ou tal. No, pero que non é iso, é cata e tal. E despois sí que me sorprendeu que viñeran algunhas. E despois ao revés, que fagas un taller de manualidades ou de tal non sei que, e pode che vir unha señora maior, pero tamén che ve unha rapaza nova. E desde que recuperaron, e colleron vostedes a directiva, non se presentou ningunha outra candidatura. Isto como len? Como que ben o estamos facendo ou costa un poquinho tamén o relevo? Home, de momento estámoslo lendo en clave de que lles gusta como estamos facendo. Feito é que cando anunciamos a Asamblea Xeral de Socias, que sempre en xuño, non ven nadie.
miña nai, a nai da directiva, a veciña, outra, sempre as mismas. Agora, recibo un montón de whatsapps. Leonor, Elena, tal, todas, adiante, gracias, conta comigo, o que fagades ben feito ese tipo de comentarios. Pero logo estamos ali, que nos leva o seu traballo a facer todas as contas e presentales, miña nai, a nai da outra, a tía, as irmáns e pouco máis. Contanos un poquinho, que actividades fan? Un poquinho. Pois ao longo de 10 anos fixemos moitas. Si é verdad que hai cursos que se fixeron e triunfaron ou non triunfaron e logo quedaron, e outros que se manteñen. Os cursos clásicos, o curso clásico que temos coa mesma profe desde o inicio e seguimos hoxe é o de labores. Traballamos con Nuria desde fai 10 anos e ese curso é intocable. Ellas son elas, socializan, van ali, teñen a súa cafetera, ganchillan, calcetan, toman o café, iso xa está estandarizado. Logo hai outros cursos que siguen os clásicos, yoga, pilates, coreo, zumba, informática, memoria, bueno, temos así varios ahora mesmo actual. E logo houve moitos que se foron facendo, funcionaron, pero a veces é por modas, non? Patchwork, temos coiro, cestería, scrapbooking, hortecolóxica, bueno, hortecolóxica vamos a seguir po ano. Houve así algúns que son así como risoterapia, percuterapia, tal, funcionaron, pero acabouse a temporada, acabouse tal. Eses cursos normalmente consigos a través da Deputación, son gratuitos, entonces teñen bastante afluencia, funcionan, pero logo, pois, quedan aí. Logo hai outros cursos que nós mesmas os dinamizamos, por exemplo, na cena, nos facemos unha cena anual todos os anos de socia, eso é el éxito, algunha só é socia por ir á cena, entonces aí, por exemplo, sempre facemos unha sorpresa, non? A parte de regalar un viaxe, de facer un montón de regalos e de cousas, a facemos sempre como unha actuación, xa sea nosa da directiva ou de alguén da fora, non? Pois entonces aí intentamos poñer unha actuación que logo enganche para facer un curso. Recordo que un ano trouxemos a unha bailadora flamenca, pois molou tanto que surxeu un curso de sevillanas. Un ano trouxemos o de percuterapia, pois surxeu talleres de percuterapia. Intentamos, se encontramos algo, pois potencialo para que logo poda salir un curso. E xa che digo, hai un montón deles que bisutería, un montón, que foron funcionando, pero logo quedaron... E contábame antes de empezar a entrevista, algo dunha canción de linguaxe de signos que me quería comentar. Sí, a verdad que foi unha das actividades da que máis orgullosa nos sentimos, foi no 2019, interpretamos unha canción en lingua de signos, funcionou, de feito tamén dou pé logo a un curso posterior en lingua de signos, e aquilo foi precioso. Interpretamos a canción de Hai algo en mí, de Miriam Rodríguez, de OT, fomos unha vintena de socias, cada un aprendeu o seu cachiño na lingua de signos, gravamos un videoclip guapísimo que se fixo na Fundación Manolo Paz, e logo, a día de hoxe está colgado en YouTube, ten unhas cuantas miles de visualizacións. Logo, acórdome que o presentamos nunha gala que nos fixo o Concello de Cambados, e logo, posteriormente, volvimos a presentar xa a nivel Galicia no programa da TVG, de Neves Rodríguez, presentamos aí a tal, e aí acórdome que nese mesmo programa invitámola a ela de madriña ese ano, o ano seguinte, ou así, foinos de madriña da andaina, que é a outra actividade que facemos. E teñen como unhas 300 socias, decían, non? Casi, 200 largas. E son das asociacións máis activas de Cambados. Que cree que ten as Aíñas de diferente para que tanta xente se involucre nela? Pois algunha vez no Concello, o alcalde e os concejales tenos dito, non, de que somos a asociación máis activa do Concello, para nos é un halago que nos digan eso, non? Que ten a asociación? Pois non sei, eu creo que é moverse, diversificar e sobre todo buscar cousas modernas. Cantas máis cousas as da directiva, temos un grupo de WhatsApp que só bota lume. Mira que vin isto, facemos lo outro, facemos aquilo, facemos lo outro. Entón, ese é un bombardeo continuo ao grupo xeral de socias para presentar actividades e cousas. Entón, eu creo que é o que pode chamar, porque cando logo te encontras con outra xente e fala de nós, di, é que non parades, é que non tedes máis que ideas, pois será entón eso o que chama. A semana pasada fomos a unha cena nun concello veciño, fomos unhas cuantas da directiva, conocíamos todas, seguimos vos nas redes, facedes non parades, pois será eso logo que engancha, o estar completamente activas constantemente. E sobre a andaina, que van facer, que fan todos os anos, a deste ano, que cousas nos pode contar, que nos pode
Este ano, bueno, Andaina tamén, si estamos moi orgullosas de un montón das actividades e cousas que facemos, Andaina é o que máis, sin duda, porque é todos os anos. É un orgullo, e encima todos os anos. O da canción foi aquelo, foi puntual, acabouse, xa está, non? Pero a da Andaina todos os anos darte conta de que estás facendo algo que a xente o agradece e que enchenos moito, porque é moita recaudación, é moito o esforzo que nos leva, pero é moito a satisfacción de leválo a cabo. Este xa é a 8ª edición. Empezamos no 2015, empezamos no 2014, no primer ano, e no segundo ano, pois non sei a quen se lle ocorreu, ese temos un padriño. Eu non sei, ao largo destes anos, como tuvimos a santísima suerte de que nos acompañaran tantísimos padriños de excepción, porque desde Luis Zaera, o ano seguinte Carlos Blanco, logo Eva Iglesias, que abordamos ali no Land Rover no camerino hasta que salga, hasta que me diga que sí, logo detrás dela, acórdome que no 2019 contactei coa Fundación Celta de Vigo, mandounos 2 xogadores internacionales, Pione Sisto e Emre Mor, que ao principio, como non son futbolera, digo, estos quen serán? Pero logo, pois, aquel ano lo petamos, 1.500 personas, un montón de recaudación. Bueno, despois xa seguimos con outras madriñas, como o ano seguinte foi Nieves Rodríguez, cando llevo o Fallo da Canción, o ano pasado foi Isabel Blanco. Este ano, bueno, xa se pode revelar, este ano contamos con Lucía Rodríguez, que é a presentadora do programa de TVG Xente Maravillosa. E, bueno, as ONGs foron, ao largo destes anos, foron distintas, non? O que si collemos foi unha dinámica de cada 2 anos ir cambiando de ONG. Desafortunadamente, hai moitas necesidades, e afortunadamente hai asociacións que levan a cabo a axuda a distintos colectivos. Os 2 primeiros anos fixémola a favor de Merchi Álvarez, de Galicia Ame. De feito, Merchi foi a que nos dou ese motivo para facer aquela primeira andana. No 2014 reunímonos e fixémola e dixemos, bueno, a xente que veña, anotáronse 100 personas, apareceron 300 e dixemos, bueno, isto tal, non? E así fixemos 2 anos con ela. Logo cambiamos, fomos á Fundación Josep Carreras, botamos outros 2 anos con eles, e logo fomos á Asociación Española contra o Cancro, coa Delegación de Pontevedra, botamos outros 2 anos, e o ano pasado empezamos a facelo coa Fundación Andrea, de Santiago de Compostela, e este ano, seguimos con eles un ano máis. O ano que ven, decidimos os nosos esforzos cara a outra ONG, que son moitas as que se poden axudar. Sí. E sobre a sede, que a teñen un poquinho en obras, como vai o tema? Pois a sede, nos arrancamos as nosas actividades na Casa de Cultura de Castrelo, como todas as asociacións, no Salón Social. Logo tínhamos un local ali pequeniño e, bueno, aí fomos facendo, non? Según foi isto crecendo, claro, necesitamos unha sede máis grande, e alá polo 2017 ou 2018 o Concello dounos unha sede que era unha antigua escola unitaria aos pés do Monte do Castro, da Balada, chamase. Eu aí fixen preescolar nese colexio, fixen 4 e 5 anos de preescolar, fixen aí, pero ese colexio fixose nos anos 60 como unha escola femenina para nenas. Naqueles tempos os nenas iban ao colexio parado dos nenos, e paradóxicamente 60 anos despois é a sede dunha asociación de mulleres. É algo bonito. De feito, aí un ano pasado fixeron unha homenaxe a unha mestra dos anos 60 que chegou a vivir ali, porque as escolas unitarias daban clase abaixo e a mestra vivía arriba coa súa familia, e tuve a oportunidade de conocer a doña Celsa, que foi a señora que viveu ali, e a verdade que é bonito, aquelo de que donde foi unha escola femenina hoxe xa a nosa sede. Primeiro deronnos a planta alta, fomosla arreglando, e agora o ano pasado deronnos a planta baixa, agora xa nos deron un edificio completo. Entonces, este ano pasado, esta temporada, iniciamos reformas. Primeiro fomos na planta baixa, estamos completamente diáfana, puxemos suelos, puxemos espellos, barra, fixemos un local para as actividades de movimento, para facer a zumba, yoga, pilates e todo eso. E na de arriba, xa ten mesas, sillas, armarios, estanterías para o resto dos cursos. E xa o noso soño que xa foi este ano conseguir a ansiada cociña. Tiñamos ali un cuartito así que botamos as obras abaixo, estamos ahora en plenas obras, estamos terminando de facer a cociña. Supoño que en un mes e pico, xa a bombo e platillo, para a inauguración ou algo, non? Inauguración por todo alto, coincidindo co 10º aniversario, está quedado o edificio impecable. Perfecto. Que proxectos teñen en mente? Así, algún que me poida contar? Algún proxecto que diga que fai ilusión sacalo adiante?
Pois sí que teño un proxecto que nos vai facer moita ilusión sacar adiante, pero sí é verdade que non o podo revelar porque conto que hasta que necesito axuda. Sola a asociación non podemos facelo, entonces necesitamos de axudas das administracións. Entonces, mentras non sea unha realidade, pois non o podo revelar, pero sí é verdade que facer 10 anos coa mesma directiva e con este éxito de cursos e de tal, pois sí que merecía facer algo. E teño un proxecto, ademais xusto ali na mesma sede, na Balada, nos exteriores, e hasta aí. Facer algo ali no Facer algo exterior no da exterior, sede. sí. É como unha homenaxe, o que se vai a facer vai ser como unha homenaxe a aquelas nenas que estuveron nese colexio nos anos 60 sendo meniñas, e esas mesmas nenas son mulleres da asociación de hoxe, pois é unha homenaxe para todas esas mulleres, e para todas as demais, claro. Moi ben, pois deixámolo aí Deixámolo aí. medio en misterio. Pois perfecto. Algúnha outra cousiña que nos queira comentar que eu non lle preguntara? Outra das actividades que temos, que tamén nos enche moito, e que además coincide que estamos neste momento con ela, que a maior fonte de financiación da nosa asociación é a venta dunhas rifas, que quixémonos salir un pouco das rifas normales que venden todas as asociacións, que son en Navidad, un xamón, unha cesta, tal, non sei que. Pois nós fixémoslo coincidir co 1º de maio, que é o Día da Nai, e fixemos unha cesta chea repleta de produtos específicos para unha nai. E pois empezamos dunha pequeniña caixa con 4 produtos, con 4 cousiñas, podía estar un valor de 300, 400 euros, e hoxe por hoxe, na 8ª edición, pois é un pedazo baúl cheo de todo tipo de produtos, vales de todo tipo de masajes, de peluquerías, de hotel, de todo, desde un libro hasta unha limpeza do coche, un montón de cousas. Témolas posta nunha cafetería en Castrelo, todos os anos poñemos a cesta en un local, e vendemos esas rifas, salen a €1, esa é a maior fonte de financiación que temos. Logo o Día da Andaina, sempre nos quedan os últimos talonarios, e o Día da Andaina, acabámolos de vender. Estamos agradecidas ao éxito de que a xente nos la queira comprar, porque ese é os maiores cartos que temos da asociación. Si é verdad que as administracións, tanto a Deputación como o Concello de Cambados, sempre nos aportan coas subvencións e con todo, porque isto todo o loro de estar pedindo constantemente, pero sí que é verdad que o das rifas é algo que nos recoñece moito. Pois animamos a que sigan comprando. Comprando o Día da Andaina, €1 tendes rifas da cesta do Día da Nai. Moi ben. Pois moitísimas gracias, Leonor, por estar hoxe connosco aquí. Despedímonos de vostedes hasta a próxima entrevista. Moitísimas gracias.